Informativo local. Televisión de Cerceda. Boa tarde, aquí estamos na radio e a Televisión de Cerceda en este luns 24 de febreiro. Vamos a recordarles que hoxe falaremosles do Antroido en Cerceda. Tamén lles falaremos de que o alcalde, Juan Manuel Rodríguez García, mantivo unha entrevista, unha reunión ca conselleira de Infraestructuras e Vivenda, María Martínez. O Colexio da Silva gañou o concurso para elaborar unha exposición sobre a obra Época e Lingua das Cantareiras e a poesía popular oral, as figuras que van a ser homenaxeadas en este ano 2025 no Día das Letras Galegas. En Crobas volve a ser tapón no tema da polilla da pataca. Tamén lles falaremos dese envellecemento activo e a Xunta que convoca novas axudas para facilitar a adquisición de vivenda. Tamén recordarles que próximamente vais a celebrar aquí en Cerceda un seminario de defensa persoal. Tamén recordándolles que esas axudas da Diputación da Coruña, esas axudas PEL. O Servicio de Información, hai un servicio de información por WhatsApp municipal, estaremos tamén con un curso Celga e xa irémonos con deportes e remataremos esta información, este informativo co tempo en Galicia para a xornada de mañán martes. E vamos adiante xa con esas informacións e comenzamos a falarles do Entroido porque o martes día 4 de marzo será o festival, vais a celebrar o Festival Infantil e Xuvenil do Antroido no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde, de 4 a 8. Haberá hinchables, flocos de millo, talleres e pintacaras. Unha plataforma, ademais de 360 e fotos, haberá chocolatada a partir das 6:30 da tarde. E xa recordamosles tamén que o próximo sábado, 8 de marzo, será o Antroido veciñal organizado por a Asociación Lucerna. E agora falamosles que o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez García, reuníase ca conselleira de Infraestructuras e Vivenda, María Martínez. Foi unha cita de traballo enmarcada nunha serie de encontros que se veñen mantendo con responsables de distintas administracións a nivel provincial, autonómico e tamén estatal. Dende o Concello de Cerceda, o alcalde solicitou esta reunión para tratar a posibilidade de aprobar a execución dunha senda peonil NACE 413 de 1040 metros de longitude dende o cruce principal de Xesteda ata a zoa da igrexa da propia parroquia, en un compromiso adquirido no seu día por parte da anterior conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, que nunca se executou. E ademais un convenio que xa se firmara co Concello de Cerceda en tempos de Beatriz Mato para financiar unha depuradora. Entendemos, polo tanto, que unha débeda histórica co territorio para seguir avanzando, mostrando a Xunta disposición e tamén, por suposto, esa boa sintonía. E tamén aproveitouse o encontro para trasladar un informe das estradas autonómicas necesitadas de esa mellora no firme, especialmente 2 kilómetros na C400, a altura de Gosende, máis 2 tramos na C413. Polo demais, foi unha toma de contacto moi positiva, onde o alcalde comentaba que explorou as posibilidades de colaboración que a Consellería pode ofrecer para o noso Concello, tanto a nivel de infraestructuras como de vivenda. Tamén se estudia a sostenibilidade e a financiación para as arcas municipales. Recordamosles tamén que o Colexio da Silva gañou o concurso para elaborar unha exposición sobre a obra Época e Lingua das Cantareiras e a poesía popular oral. As figuras homenaxeadas en este ano 2025 no Día das Letras Galegas. A Secretaría Xeral da Lingua e da Consellería de Cultura da Consellería de Educación otorgou ao Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o Premio
do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral, as homenaxeadas no Día das Letras Galegas. Os alumnos do Celso Emilio da Silva elaboraron unha exposición de 10 carteles sobre as cantareiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico que guía esa observación dos carteles e fomento e tamén a laboura de investigación do alumnado sobre estas homenaxeadas. Neste certame poideron participar todos os centros docentes do ensino público non universitario dependentes da Consellería de Educación, Ciencia e Universidades e Formación Profesional. A convocatoria estableceu dúas categorías: categoría A para os centros de educación infantil e primaria e esa categoría B para os centros de educación secundaria obligatoria, bacharelato, formación profesional e ensinanzas de réxime especial. Polo tanto, declararon gañador deste concurso na categoría A exposición As cantareiras e a poesía popular oral elaborada por o CPI Plurilingüe Celso Emilio Ferreiro de Cerceda. Como saben, pois en A Coruña, na provincia da Coruña, que recibirá o premio en metálico de 2.000 euros. Na categoría B, a exposición Canta que cadramos ben ou Ides Castelao de Vigo. O profesorado que participou de forma activa na elaboración das exposicións gañadoras recibirá unha certificación do primeiro premio de innovación educativa cunha equivalencia de 20 horas de formación permanente do profesorado, 30 para a persoa coordinadora. E, pois enhoraboa, como non, ao Celso Emilio Ferreiro de Silva. E agora vamos a irnos ata a parroquia de Encrobas, porque esta parroquia volve a ser zoa tapón no tema da polilla da pataca. A Xunta actualizou as zoas afectadas pola polilla da pataca e as que son tapón, é dicir, limítrofes e de contención, manteñen todas as medidas fitosanitarias establecidas previamente nas anteriores resolucións. A día de hoxe, os datos de seguimento deste organismo nocivo mostra un avance significativo na súa contención previa a unha posible erradicación en varias zoas demarcadas que non se detectou a presencia deste organismo durante 2 anos consecutivos, o que fai posible o levantamento das medidas fisiosanitarias de erradicación. Entre outras zoas, é necesario manter as medidas fitosanitarias vixentes ata que pasen 2 anos dende a última captura. Os agricultores de todas as zoas tapón indicadas en esta resolución, entre elas a parroquia de Encrobas, deberán comunicar inmediatamente despois da sembra, en todo caso antes do 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con pataca. Esta comunicación realizarase utilizándose o modelo de anexo 2 da orden do 6 de xulio do 2021 e poderá presentarse na oficina rural máis próxima en calquera dos lugares e rexistros establecidos na normativa reguladora do procedimento administrativo común e a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. A plaga, denominada polilla guatemalteca da pataca, provocada por o organismo nocivo denominado Tecia solanivora, Polium ou Sobripolpopsis, pois foi detectada na Comunidade Autónoma de Galicia en agosto do ano 2015. Falámosles agora de outros temas porque o Departamento de Benestar do Concello sigue ampliando a actividade de Enforma Corpo, Mente e Envellecemento Activo. Actualmente estánse levando a cabo nos locais sociais de Rodís, A Silva, Queixas, Meirama e A Baixa en Cerceda. Continuamos adiante con máis informacións e agora falámosles do Departamento de Benestar do Concello de Cerceda, que sigue ampliando a actividade de Enforma, Corpo, Mente ou Envellecemento Activo. Actualmente, como saben, estánse levando nos locais sociais de Rodís, A Silva, Queixas, Meirama e A Baixa ou en Cerceda. A actividade consiste en realizar actividades para adestrar a memoria e a gimnasia de mantemento básico para manter a mobilidade. Dende agora, no local social de Cerceda, no que non se realizaba o taller de memoria, comeza a realizarse a gimnasia de mantemento. Xa hai 30 persoas anotadas. Recordamos que se alguén quere sumarse, pode facelo nas oficinas do Concello ou no local social onde se imparte esta actividade. Trátase dunha actividade totalmente gratuita.
E agora tamén recordamosles que a Xunta de Galicia convoca novas axudas para facilitar a adquisición de vivenda aos xóvenes. A Consellería de Vivenda e Planificación Infraestructuras informaba sobre esta convocatoria. O plazo de presentación destas solicitudes comezou xa o pasado 27 de xaneiro e rematará o 15 de outubro. Estas axudas dirixense íntegramente á línea para menores de 36 anos para comprar vivenda situada nos concellos de menos de 10.000 habitantes. En relación con estas axudas aos xóvenes, a cantidade máxima da aportación pode alcanzar ata os 10.800 euros por vivenda. En canto aos requisitos, as vivendas deberán ter un precio inferior a 120.000 euros e estar adquiridas dende o 31 de outubro do 2024. Ademais, os beneficiarios deben ter ingresos iguales ou inferiores a 3 veces o IPREM. Por outro lado, a segunda modalidade de axudas é a relativa á adquisición de vivenda en cascos históricos. En este caso, as axudas son de ata 12.800 euros por vivenda para menores de 36 anos e ata 10.800 euros para maiores de esa idade. Se a vivenda objeto desa adquisición está situada en unha zoa declarada área rexurbe, a axuda pode alcanzar ata os 15.000 euros, independentemente da idade. E, finalmente, a terceira línea de subvencións a esta convocatoria a compra de vivenda protexida no caso de vivendas situadas nas cidades da Coruña, Santiago, Ourense, Pontevedra, Vigo, Lugo e Ferrol. As axudas serán de ata 20.000 euros para menores de 36 anos e ata 16.000 euros para o resto dos compradores. E para vivendas situadas nos demais concellos de Galicia, as axudas serán de hasta 16.000 euros para menores de 36 anos e ata 12.000 para o resto dos compradores. O obxectivo destas axudas é ofrecer, sobre todo, aos xóvenes a compra de un fogar, de unha vivenda. Trátase dunha iniciativa con moi boa acollida, xa que o pasado ano agotábase o crédito, polo que a Xunta incrementouno con unha partida adicional de máis de 750.000 euros. Mediante a convocatoria destas axudas do ano pasado detallouse que se adquiriron 430 vivendas distribuídas en 130 concellos de Galicia. En estas vivendas, 341 foron en concellos de menos de 10.000 habitantes e o que permite revitalizar pequenos concellos, 60 en centros históricos e 25 de protección autonómica. E ora recordamosles que próximamente vai a celebrarse un seminario de defensa persoal, xa que o noso Concello acollerá o sábado 15 de marzo un dos seminarios intensivos de defensa personal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Diríxese a mulleres entre 12 e 70 anos e celebrarase entre as 10 e a 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda. O plazo para anotarse remata o próximo día 11 de marzo. Este curso está impartido pola Escola de Defensa Personal da Policía, HKF. Trátase dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se requiere inscripción previa. As menores deben ter autorización dun representante legal. Estas deben realizarse mediante un formulario online habilitado na páxina web do organismo provincial ou na web ou redes sociales do Concello de Cerceda. E ora estamos xa cas axudas PEL da Diputación de A Coruña, porque convocou o programa desas axudas do PEL, programa de subvencións de apoio ao emprendemento a través do financiamento das cotas sociais de persoas autónomas, axudas para sufragar parte das cotas da Seguridade Social correspondentes ao réxime especial ou sistema especial por conta propia deste ano 2025 das persoas autónomas nos meses que non recibían outras axudas concedidas por organismos ou entidades públicos ou privados e que teñen o domicilio fiscal en concellos de menos de 10.000 habitantes.
Falamos a continuación de un novo servicio do Concello de Cerceda, ese servicio de WhatsApp que xa ten en funcionamento. Ten en funcionamento ese canle de comunicación mediante esa aplicación de WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda no seu WhatsApp, ten que seguir as seguintes instruccións. Primeiro, agregue o Concello de Cerceda como contacto. Pode facelo guardando na súa axenda o teléfono, este teléfono 609 43 10 78, facendo clic nesta ligazón ou escaneando un código QR. Xa, pois segundo, enviar un WhatsApp coa palabra alta dende ese momento a persoa usuaria dá xa o seu consentimento para recibir mensaxes informativas do Concello de Cerceda. Recibirán mensaxes de benvida confirmando a alta no servicio e para darse de baixa enviar unha mensaxe co texto baixa e deixará xa de recibir esa información. Trátase dun servicio de comunicación unidireccional polo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas a través deste número de WhatsApp. Ao darse de alta no servicio acétanse as condicións e normas de uso expostas. O incumplimento desas normas supoñerá a baixa automática por parte do administrador. Para contactar co Concello de Cerceda deberán utilizarse os medios habituales, por exemplo, vía web, cerceda.org, ou tamén eses teléfonos 981 68 50 01 ou presencialmente na Casa Consistorial. E agora vamos a irnos con Curso Celga porque a Mancomunidade de Ordes organiza un curso de 40 horas para presentarse ás probas do Celga, ese certificado da lingua galega ou as competencias clave en lingua galega. O curso Celga comenzará xa o 10 de marzo e serían os luns e mércores en horario de 10 a 12 de mediodía ata o 14 de maio. As competencias clave en lingua galega é un curso de 10 horas os xoves ás 10 da mañán, de 10 a 12, pois o 3 de abril, do 3 de abril ao 15 de maio. Poden inscribirse ata o 6 de marzo no teléfono 981 68 0002. E agora vamos a irnos con esa xornada deportiva deste pasado fin de semana. Comenzamos xa con esa segunda Galicia e ese encontro entre o Queixas e Portazgo. Queixas 4, Portazgo 1, con eses goles de Minguillas, Martín, Gonzalo. En terceira Galicia estamos con eses resultados: Vilasantar 0, Atlético Cercedense 5, con goles de Marcos Rodríguez, Chousa, Barreira e Borja. Xa o San Martiño Abellá, San Martiño 0, Abellá 4. E tamén recordamosles que o Rodís descansou. En xuvenís, Atlético Cercedense 0, Betanzos 6. En cadetes, Ordes B 0, Cercedense 1, gol de Samuel. En infantiles, Atlético Cercedense, que descansou, e alevíns, Luís Calvo B2, Atlético Cercedense 4. E xa en benxamís, Atlético Cercedense A 2, Abellá 4. Atlético Cercedense B 4, Brexolema 0. E xa vamos a irnos con outra categoría, en prebenxamís, Atlético Cercedense 2, Ordes 0. En femenino, Fútbol 7, Atlético San Pedro C 1, Atlético Cercedense 2 goles de Laura. E xa en veteranos, en esa segunda división, Cerceda Veteranos 2, Relámpago 1, goles de Bruno e Regueiro. En segunda B, Juvenil Latino 2, San Martiño 2, goles de Marco e Álvaro. Cambre 5, Rodís de Veteranos 0. E xa vamos a irnos con esa predición do tempo.
E, bueno, en canto ao tempo, para a xornada de mañán martes, tras o paso da fronte durante o luns, xa o martes quedaremos en unha zoa de chubascos que veñen detrás. Con isto teremos precipitacións de carácter ocasional, máis probables na metade oeste, remitindo co avance da xornada. A cota de neve situarase sobre os 1000 metros e as temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado, e os ventos soplarán de noroeste moderados no litoral, frouxos no interior. E hasta aquí esta información en esta xornada de luns día 24. Gracias por estar aí outro lado na radio e a televisión de Cerceda, e saúdos de Manuel Eirís en realización na televisión, e quen lles falou, Marisol Rodríguez. Ata mañán, que teñan vostedes un bo día.